A bombona de butano subirá de prezo este mes logo da última revisión de custos. Aínda sen un novo valor definido, oscilará entre os 17,50 e os 15,80 euros por unidade. O butano volverá a subir de prezo este mes de marzo. O próximo día 18 os valores cambiarán de novo, aínda que polo momento non se sabe cal será a cifra final. Seguindo a lei, non pode rebasar o límite do 5% establecido, polo que oscilará entre os 15,80 e os 17,47 euros por unidade. Un mercado inestable que este ano destacou pola tranquilidade ata este mes de marzo. Ahora está a 16,65 a bombona normal e a de Cepsa, que é un poquinho máis cara, un euro máis, 17,65. Este ano ainda se portou ben, que non subiu tanto como se esperaba. E bueno, de momento leva así. Segundo as estadísticas que veis, pero bueno, levamos o inverno que está de momento está o precio estable, e bueno, estamos ben. Está estable, quedou estable e baixou. O ano pasado casi subiron a 19 euros ou así, e de momento este ano comportouse ben. Anduvo a subir a baixar, ou quedou estable aí, 16,65, é un precio, bueno, normal. Comparando coa situación de hai un ano, neste establecemento aseguran que na actualidade os valores son menores. Os motivos, a alta demanda que tivo o gas no 2024. Por eso, o ano pasado estuvo a 18, casi 18 euros, que había moita demanda desto, que a sempre ahora, en vez de pagar tanta luz, compra aqueles de butano, que é máis rentable, e bueno, pois, de momento aguantou o precio bastante ben. A principal causa desta suba de prezos son os valores que as empresas distribuidoras fixan aos establecementos onde se comercializa. No caso deste negocio, optan por vendelo ao mesmo prezo de compra, algo que pode cambiar en función da empresa. Non sei en outras estacións de servicio que precio teñen. Nós temos, en principio, temos isto. Sei que en algunhas casas corren o mismo que está aquí. Porque, por exemplo, miña nai vai en reparto e corren o mismo que está aquí. Non sei en outras zonas se é polo problema de distancia de reparto, se cobran un pouco máis ou non, pero bueno, é nada, normal, está como sempre.